Votos a favor da moción que presentada polo Grupo Socialista, da ausencia desa moción. Votos a favor e votos en contra. Si, eu teño unhas mocións. Unha moción é para amosar o presentamento do Pleno o proxecto de construcción dunha macrofactoría de pasta celulosa Altri en Palos de Rei. Creo que no noso concello está afectado, hai xente que traballa no mar na Ría da Arousa do noso concello e creo que é unha moción que ten que ser debatida pola ausencia no pleno de hoxe. Chegáramos a un acordo na anterior corporación de todo aquilo que non afecta, o sea, que non fose do noso concello, non íbamos a estar aquí facendo demagoxia e enfrentamento por algo que non é daqui. E hai moitas cousas daqui. Non, pero que é daqui. Podeme argumentar vostede? Eu digo da moción, da ausencia desa moción, porque despois non quero que me diga que lle quitei a palabra, que xa non mo dixo, pero... É que a outra xa non pude falar, pero... Bueno, eu dille se quería responder. Non, porque xa falou o señor Moledo, eu quedei sin argumento, non, tiña bastantes argumentos para falar, pero non se me deixou. Nada, pois, o único, non vin a moción. Non, esta moción non se pasei. Nós vamos votar a favor da urxencia. Ben, votos a favor da urxencia. Votos en contra. Votos a favor. Xa votaron, sí. Seguinte moción. A seguinte moción é moción pola igualdade do transporte no bacharelato. Por igualdade. Sí, pola igualdade. Porque creemos que nestes momentos hai un transporte escolar no bacharelato que fai unha parte do concello, sí, e outra non. Entón, o título é que ten o pelo. Entón, creemos que agora que estamos finalizando o curso escolar, que tamén é unha moción que é interesante debater hoxe no pleno. Votos a favor da ausencia, esta vamos a votar a favorável porque sí que quero debatir e informar de transporte obrigatorio ou non obrigatorio e as xestións da alcaldía. Votos a favor da ausencia. Moción pola igualdade de transporte no bacharelato. Don Anxo Moledo Carreño, portavoz do Grupo Municipal do BNG no Concello de Lousame, ao ver a legislación vixente, presenta o seu debate e se procede á aprobación da seguinte proposición. Exposición de motivos. A situación do transporte escolar no Concello de Lousame é deficiente, dende hai varios anos, xa que non atende á realidade geográfica da zona. Partimos da premisa que o transporte escolar non é obrigatorio no bacharelato, pero no noso Concello si existe un servizo de autobús para o bacharelato subvencionado pola Xunta de Galiza que non se adecua a nosa situación, deixando sin transporte a varios lugares do concello, o que é discriminatorio para as familias e o alumnado afectado. Tanto as familias afectadas neste curso escolar como outros de anos anteriores levan tempo intentando que se busque unha solución ao problema, presentando escritos ás distintas administracións públicas sin que estas resolvan a problemática. En algúns casos, obtendo por respostas inviables, como que o alumnado implicado se levante ás 6 da mañá para acudir ao centro de estudos, estar máis dunha hora na ruta no transporte escolar ou arrendando preto dunha hora ás portas do centro educativo, antes do seu horario de apertura. Pola zona afectada, Proime de Sende e Vilacova pasan dúas liñas de autobuses, pero os seus horarios na ruta non son adecuados nin aos estudantes nin aos traballadores. As liñas en cuestión son a X730-01, a 63-0102 e a 63-0013. Nótase que este servizo só existe período lectivo en algún caso e noutros a demanda, o cal justificaría que se priorizase para o seu uso do alumnado ou antes que o uso xeral. Unha modificación do horario de ditas liñas non tería repercusión negativa nin afectaría a un seguinte grupo de supostos usuarios actuais, xa que as familias afectadas aseguran que actualmente ditos servizos de autobús teñen prácticamente nula demanda. Polo anterior exposto, o Grupo Municipal do BNG do Concello de Lousame
presenta para a súa aprobación polo Pleno da Corporación esta moción propoñendo adopcións aos seguintes acordos. 1. Ter as consideracións e consideración suficiente a realización a realización do alumnado que estuda carto de ESO, para así poder planificar e adecuar a ruta do autobús que subvenciona a Xunta de Galicia e as súas necesidades. Dar coñecemento destes datos aos portavoces dos grupos municipais. 3. Instar a Xunta de Galicia a que divida en dúas áreas o Concello, e para poder dar servizo a todo o alumnado do municipio sen ter o transporte un factor discriminatorio por cuestións geográficas. 4. Instar a Xunta de Galicia a que adecue os horarios das líneas existentes co fin de adoptar esa actividade da súa demanda e favorecer un servicio óptimo aos estudantes e demais usuarios en xeral. Eu quería puntualizar os acordos. Nós estamos de acordo con esta moción. Puntualizar nos acordos que non só son, que se apontan moi brevemente, o problema non só son os rapaces de bacharelato, sino hai un problema moi grave de transporte. Correcto. Creo que en todo Galicia, pero en concellos rurais como a noso moito máis. Temos un transporte moi precario, xente que en días lectivos pode deixar ao médico, pode deixar a noia, pero depois ten que coller un taxi para vir de volta. Cada vez nos concellos, nas aldeas do noso concello, hai máis xente maior, máis xente que non pode conducir, e dependen sempre de que os fillos os leven ou os traian. Cando os fillos ao mellor están traballando, pois dependen sempre dun taxi ou de pedir favores a restos de vecinos. E nada, eso é o que nos queríamos comentar sobre isto. Vale, gracias. En relación a cousas que tamén se incluyen na súa exposición, todos os alumnos varían cada ano, porque son 2 anos o bacharelato, primeiro e segundo. A min nadie me pasa as listas dos alumnos que se van, non se sabe hasta setembro aqueles que repiten ou non repiten, co cual eu, contra o reloxo, estando en comunicación directa con quen me pode facilitar eses datos, e xo dixen neste espacio do Concello. Me preocupo de conseguir eses datos, e a miña compañera que leva a educación o sabe, porque os pais non se dan conta que o Concello non ten por que saber os datos dos alumnos privados, aqueles que van ao bacharelato, aqueles que non van, aqueles que repiten, aqueles que non repiten. De feito, por os datos que eu collo de os que están en cuarto de ESO que van a pasar, que non nos podo ter hasta setembro, eses datos incluso a veces varían porque hai un alumna repetidor que hai que incrementarlo nunha ruta, e digo, que máis dá un alumno? Sí que é importante, porque ese alumno hai que saber de onde é, por onde hai que establecer esa ruta. A maioría dos concellos non teñen ese transporte. Para conseguir este transporte hai unha gestión municipal importantísima, e o saben os transportistas, que non lles gusta moito, e a mí me dá igual, o sabe a Xunta e o saben os pais. Que hai a ruta, por que hai solamente unha ruta? Porque un autobús no que van cantas persoas, pois teño arriba a relación, pero sobre 15, e a veces ni non usan. Porque unha vez mateime por conseguilo a unha aldea deste concello, que non vou decir tal, porque non a quero nomear, ni dicir nada, deixar en evidencia ninguna aldea, chamou un transportista que, por favor, máis ou menos por decembro, setembro, outubro, novembro, decembro, que, por favor, fose detrás do autobús cando quixera e comprobase os alumnos que collían nesa parada. E había apuntados 6 nenos. Fume detrás do autobús, detrás dela, hasta esa parada, e nesa parada non subiu ninguén. E durante unha semana estuve indo todos os días, e solamente hubo un día que se incorporou un. Os servicios, se se piden, hai que utilizalos. E ás 6 da mañán, que vostede, iso é un tema, e logo ás 6 da mañán, hombre, eu agora aquí non teño os horarios, pero non había ninguén que se portase ás 6 da mañán. Había unha variación entre os que van para a primaria e os que van para o instituto de media hora. Vale? E algunha dificultad que se poñía, pois, era unha. Que hai que empezar nun sitio e acabar noutro? Por suposto. Que o Concello ten a configuración que ten? Por suposto. E que Escabia está super alonxada de outro punto? Sí. Que se queres ir si fai todo ese recorrido
que a hora que quere cada un teña que haber 6 autobuses. Todos a tal hora para que os rapaces non teñan que madrugar 10 minutos máis, para que non teñan que esperar ali. Vale, e ora, outra cousa, transporte a demanda. Eu teño pedido unha entrevista e pode comprobalo no Concello e cun funcionario, non comigo, porque eu, según vostede, falto a verdade, según vostede, que terá algún día que pedir disculpas. Galdo moitas cousas porque eu non quero entrar no fango, senón tería moitísimos datos para demostrar quen é cara quen, no seu caso, no meu, vale? Pero non o vou facer, tranquilo, non se poña nervioso que non o vou facer, non é meu estilo, vale? Non é falar de mala non é o familia. meu estilo, non é o meu estilo, non é o meu estilo, vale? Entonces, teño pedido unha entrevista por que, a ver, eu aí teño que dicir que a información que dan as empresas, aos veciños, en canto ao servizo de demanda, para mí non é nin siquiera mínima, non é suficiente. Entonces, quero ir a reunirme ca persoa que o leva, vamos a analizar caso por caso todas as líneas a demanda, e despois, e iso saben que o falamos, non é que se me ocurra agora, esta pedida a reunión, porque cambiou de consellería o transporte, vale? Entonces, informarme, dicirlle o que está a pasar, e despois de que eu teña todas esas líneas a demanda, informar a cada veciño que se eu mañán vou ir ao médico, chamo e digo, mañán necesito autobús de tal sitio a Portogravo, e aí está ese sitio. Dicirlle que poden utilizar o transporte escolar, que é compartido, que tamén se lles olvida, pero isto xa mira que non salía, pero hai que volver a dicilo, que o transporte escolar e o sabe é compartido, foi o primeiro compartido da provincia de Coruña hasta creo que de Galicia, e que o utilicen, porque lles van hasta o cole, e dali baixan os nenos e eles siguen ata Noia, se teñen que ir a Noia ou se teñen que ir ao centro de saúde. E todos eses datos, toda esa xestión se fixo por parte deste grupo municipal. Vale? Eu seguirei traballando e seguirei traballando sempre por esas líneas. E xa non entro en outras cousas. Podo responder? Sí, respondo. Mira, planificación. Podes planificar a ruta agora mesmo. Podes planificar, porque unha planificación non é unha cousa exata, é planificar unha posible ruta que vai a facer ese autobús. Despois, di vostede que non todos os sitios teñen o autobús no bacharelato. Por suposto que non teñen todos os sitios, pero teñen por parte dos concellos axudas a becas de transporte. Despois, transporte a demanda. Cando nos expuxemos no debate electoral transporte a demanda, vostede no debate electoral dixo que o Concello de Lousame xa facía transporte a demanda, o que nós estábamos propoñendo aos vecinos. O transporte a demanda que hai nestes momentos no Concello é o transporte a demanda que ten a liña da Xunta que non funciona, porque a esas horas nadie vai coller un autobús, señora alcaldesa. A esas horas a xente maior non vai salir das súas casas. E máis, que vostede acaba de dicir que estou faltando a verdade aquí, que os alumnos non se teñen que levantar ás 6 da mañá. Outra mentira máis, que me estaba vostede a min chamando non siga por aí porque isto vai acabar en outro sitio, Olaia Vázquez Filgueira, Continental, vicedirectora do IES Campo San Alberto. Señor Moledo, non quero que se aluda a persoas con nomes e apellidos que non estén aquí presentes, porque existe unha legislación ao respecto, xa llo dixen en máis ocasións. Tendo falado con pais dun grupo de alumnado do noso centro, residentes en Lousame, trasládanos que a liña de autobús actual posta polo Concello pasa por Lousame a 7:15, tendo máis dunha hora de percorrido, chegando xunto á hora de comezo, das clases, o que provoca que os rapaces teñan que levantarse a 6 da mañá. Non é unha mentira do señor Moledo, como vostede acaba de dicir. Algo máis? Dino os pais, dino os centros educativos, e ata o Concello Veciño do Concello de Noia, que tamén puso unha reclamación, según nos informaron os pais. Eu solamente teño que dicir con respecto a eso que aquí había becas de transporte hasta que se optou por ter transporte de outro tipo e saliron tarxetas para o transporte gratuito, para os rapaces que van a Santiago, para os que van a outro lado. Nese momento, como había dúas financiacións que repercutían no mismo, por eso se eliminaron. Si hai que ponerlas a poñer, se volven a poñer, pero non pode utilizarse o transporte que poña o Concello, que se esforce en poñer, e non se poden estudiar as líneas agora. É tirar foguetes ao aire, non se poden estudiar as líneas agora.
Bueno, pois equivocan os pais, equivocan a oposición, equivocan... Vamos a ver, vostede mantén que se poden estudar as liñas agora? Que se pode facer un estudo? Sí, eu demostrareille pasado mañán que non. Vostede ten os alumnos, se colle os alumnos que están en bacharelato actualmente e que están na ESO, vostede pode facer unha previsión do alumnado que hai para montar unha ou dúas rutas. Pero despois, cando vostede sepa que alumnos van finalmente a acudir que pasan para o instituto, aí é cando vostede pode facer as liñas definitivas, pero unha previsión vostede pode facela, por eso se chama previsión. Como estou cansada de facelas todos os anos, cansada non, que nunca me canso, sempre que se por dentro dos veciños, pero ano tras ano e tras ano no noso concello non é posible facer unha planificación que sea efectiva, porque se un neno que resulta que deixa segundo do bacharelato é de Berrimes, resulta que o transporte xa non ten que ir de Marracín para Berrimes, entón podemos cambiar esa ruta e pode coller os que están en outra aldea que non poden... Por iso, ano tras ano, hai que cambiar a ruta. É que é o que facemos. Si, o que se fai, pero na zona da baixo do concello, a zona de arriba sempre queda discriminada. E di os alumnos e di os pais. Algo cousa máis? No, eu... Votos a favor desta moción. Hai puntos, nós vamos a seguir traballando polo transporte, pero non estamos de acordo de cousas que se den aquí que non son certas. Fuime Lesende, Vilacova. Lesende, bueno, non lle digo dato porque... Van a coller a Sampaio. Que? Van a coller a Sampaio. Quen? Bueno, é que non quero falar de persoas particulares. Vale. Porque chamei a todas as familias, unha por unha. Unha por unha. Pois as familias viñeron a falar con nós, porque non quedaron moi contentos por coa unha. súa gestión. Porque hai dous casos que non queren... Non, máis de dous. Bueno, pois os que queiran, eu os respetos absolutamente a eles, vale? Saben que un a un estiveron aquí, e moitos chamaron a dar as grazas. Outros querían, pois, media hora antes, media hora. Eu fago xestión con transporte, pero o transporte non se acomoda a ese horario, non o pode facer. Porque non temos autobuses para poder ir a atender o transporte escolar obrigatorio, que é de primaria, vale? Fun miles de veces arriba, me van cedendo alguna cousa, pero co cabreo da empresa correspondente, que a mí me dá igual o cabreo da empresa. Pois xa lle aviso que vamos levar esta cuestión ao Parlamento Galego. A mí me parece de maravilla. Non estou de acordo en algunhas cousas como están plantexadas, pero como sei a demagoxia que van a facer con esta moción, vamos a votar. Vale, votos a favor da moción. Non vou entrar nese xogo. Vamos agora... Que? Vamos a que? A dar... É o que vou a facer traslado de vostede que... E xa o facemos. Vamos, a mí nunca me ese dato. Te levo aquí 5 anos ou 6. Eu non me meto para isto que dan Dar coñecemento destes datos aos portavoces dos grupos municipais. Cando vostede teña os datos dos alumnos que hai para... Non lle vou dar o nome de ninguén. Non, eu non estou pedindo o nome. Esa relación é Estamos pedindo unha relación. Estamos dicindo, pois hai un rapaz de Vilacova, hai un rapaz de setembro, sí, pero non teño que dicir que. Pero que non dicimos quen. Vostede... Soltou o nombre agora dunha profesora. Non dixen o DNI. Por que se cortou? Non dixen o DNI porque se saltara. E dixen vicerrectora. E aparte dixen con DNI, tal. Porque díxome que o acabouse este debate. Acabouse este debate, señor Moreno. Retirolle a palabra. Se acabou. Votamos, verdade? Pois xa está. E cando acabe cos trámites dos alumnos, despois chamarei para decirlle os alumnos que hai, para que vostede poda facer a súa xestión política. Os que hai que en que son. Vale, vamos ao seguinte punto. Temos outra moción. Hai outra moción, vale, pues sigamos. Moción para reivindicar a Diego Antonio Fernández de Castro, cura del premio como homenaxeado por Vidas Letras Galegas do 2026. Non escoitei.
Moción para reivindicar a Diego Antonio Fernández de Castro, o cura de Frime, como homenaxeado polo Día das Letras Galegas do 2026. Benvido. Votos a favor da urxencia. Por que digo benvido? Teresa Villaverde e as distintas corporacións do seu grupo e dos seus tamén, que non están as mesmas persoas, está reivindicando cada ano esa figura. Estamos facendo actividades na Casa da Cultura desa figura. Veu incluso biógrafos desa figura, viñeron a Frime o Día das Letras Galegas a presentar ese Que libro. nos emoción a misa la de eso. A presentar... No, pero estoy dicindo eu. Fomos a Real Academia... Podo leerla? No, pero digo, quero... Sí, lea. É que senón... Venga, non me argumente nada máis, lea. Non é Xumari do Carreño, e portavoz do Grupo Municipal do BNG do Concello de Lousame, ao ver a sección Vicente, presenta para o seu debate e se procede... Bueno, non lle diga a moción. Ah, eso se ve. Pero xa... Oímos. Non, ele se caña, será posible. Gracias. Exposición de motivos. 1. Diego Antonio Fernández de Castro, alias o cura de Frime, non resultou ainda persoeiro meseado pola Real Academia Galega, sendo un dos grandes esquecidos. Fernández de Castro é un dos persoeiros notables da Galiza do século XVIII, pola súa labor respecto á defensa da nosa lingua e tamén dos galegos e das galegas, nunha época na que comezaba a migración e tan certo especializo da nosa imaxe como povo. Notase que ata ano 2013 a palabra gallego constaba no dicionario Real Academia Española como tonto, falto de entendimiento ou de razón. Loitou firmemente polo cambiar o respeto nos idioma e cultura, consagrándose como escritor de obras en prosa e en verso que ensinaba a ler a veciñanza e tamén exponía injusticias sociais. O xornalista galego José Manuel Rivas Troitiño, considerado non só precursor do galeguismo, senón o primeiro xornalista galego do século XVIII. Así mesmo, outras figuras salientables na nosa cultura tamén destacaron a súa trayectoria. O propio Alfonso Daniel Rodríguez Castelao inclúe entre os grandes fillos da Galicia e Otero Pedrado chamaba o noso barco nacional. Dentro do Concello de Lousame xa se manifestou previamente o interese que a súa figura fose homenaxeada con motivo do seu aniversario polo terceiro centenario. Por anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG do Concello de Lousame presenta para a súa aprobación do Pleno da Corporación Municipal esta moción propoñendo os seguintes acordos. 1. O Concello de Lousame elaborará un informe xunto con persoas de prestixio para propoñer a candidato a Diego Antonio Fernández de Castro ás Letras Galegas do ano 2026. Dito informe terá que estar elaborado en setembro de 2024 con coñecemento do documento por toda a Corporación Municipal. Entregarase a copia aos seus membros. A alcaldía solicitará unha reunión coa Presidencia Real Academia Galega, a cal se atendida irán os portavoces dos grupos municipais. 4. Buscaránse os apoios a candidatura de Fernández de Castro entre todos os académicos. É que parece que acabo de ler o meu discurso en Frime, cando veu Rivas Troitiño a falar da biografía. Agrádame que lle gustase a minha intervención. Non foi a súa intervención porque non fomos convidados. Sempre están convidados sempre. A Nunca todas as nos actividades do Concello. Nunca nos convida a ningún. Non se preocupe, vai a ir a súa específica para que poda ir. É que debería ser. Non sei, me parece que fora alguén do Grupo Socialista de ali, pero depois non foron, non sei como foron sin ser invitados. Porque tamén consultei co Partido Socialista, por si era que non lle chegaban, por todos os denegados en instancias do Concello. Non se pero preocupe. tamén dixer que non lle chegaban. Chegarán. Pero debe ser verdade. Vale, a ver se é verdade, sí. A ver se é verdade que vai. Vamos a votar que sí a esta moción porque estamos facendo eso todo o tempo, seguiremos facendo e como somos moi vagos non sei se nos dará tempo hasta setembro de facer ese informe. Vamos a mirar se somos capaces, vale? Pode preguntarlle aos traballadores que colaboraron cos traballadores de cultura, aos técnicos de cultura, si isto que estou dicindo é certo, se non é certo, si insisto cada ano na homenaxe, se implico a poboación, que a veces non é fácil, este ano con moita xente, non puden ir eu por razóns persoais, pero sí que foron os meus concelleiros, e se fai ano tras ano. E a Real Academia, esta persona que lle está falando, varias veces, e volverá a ir, vale? Ao mellor, se este señor non fose sacerdote, mellor xa te tiña recoñecido.
Por eso creo que a Real Academia está xa noutra tramo, que está recoñecendo as persoas máis novas, porque tamén é unha reclamación social que se recoñecese os que están vivos, os que son recentes, os que todo o mundo ten na memoria recente, non? Eu discrepo, igual que se concede a outros, porque se discrimina unha persona como Fernadas de Castro. Non o entendo, ni non comparto. Intervención? Sí, bueno. Nós estamos de acordo con a moción. Si é verdade que tenho que estar de acordo agora mesmo con a alcaldesa, pois que peinamos canas, como digo eu, nos criamos aquí en Lousame, fomos ao colexio público, tentouse sempre por todos os medios de reivindicar a Fernadas de Castro. Sempre, eu nunca, estando en Lousame, sempre se tentou con todos os grupos políticos que houve neste concello, Partido Popular, Partido Socialista no seu momento. Non entendo por qué non se lle dá aprecio a Fernadas de Castro. Nós, evidentemente, vamos votar a favor da moción, non teño máis que dicir sobre isto. Vale, gracias. A nosa moción vai para que a ver si para o ano podemos, entre toda a corporación, conseguir o apoio da Real Academia Galega, como foi capaz Marilar Alexandre de facer que se dedicaran este ano ás letras galegas. Agora non me sale o nome da persoa que foi homenaxeada este ano. Que foi capaz, entón creo que si somos capaces de conseguir que os académicos recoñezan a figura de Fernández de Castro entre toda a corporación, que sí que podemos conseguir que sexa homenaxeado. Vai máis alá, iso así, que todos os anos hai unha homenaxe a Fernández de Castro en Fuime, pero o que queremos levar con esta moción é máis alá, é buscar apoios entre todos os académicos. Eu, personalmente, xa empecé a facer. Eu tamén, hai moitos anos e todos os anos. Os académicos da Real Academia Galega se refiren? Sí. E que cree que fixamos os demais? Xa empecé porque creo que é unha figura que non só se ten que reivindicar el Lousame, sino que se ten que reivindicar a nivel a nivel de toda Galiza. Nada menos por os prejuicios que le vamos soportando os galegos no Estado español dende o século XVIII. Porque vostede, como ben sabe aí, acaba de dicir o que poñen a Nacional da Real Academia Española todo agora, pero hai outras expresións que salen todos os días na televisión pública, como non me seas gallego, etc. Entón creo que temos que reivindicar o noso idioma, temos que reivindicar a figura de Fernández de Castro, deixar os tópicos todos que hai contra os galegos polo Estado español. Voto porque non a ofreceu. Non, vostede tampouco pideu, se quere facer unha declaración institucional. Se estamos todos de acordo, vostede que cree? Eu cando ofrezo unha declaración conxunta e cando eu presento unha moción que creo que vostede sería do seu interés aprobar a todos, pero vostede nin siquiera. Eu quero expresar ao señor Moreno que o noso apoio vai meter o apoio do Partido Socialista sobre ese caso, vai ter ese apoio porque volvo a repetir que isto é algo que traes anos. Perdón, é por teu primo que me sale. O que acaba de decir agora Ramón é que porque nesta corporación non se deu o caso. E nas corporacións anteriores moitas veces o Grupo Popular o que decía era esta moción podíamos facer unha declaración conxunta dos tres grupos, a modifico no seu encabezamento e ainda modifica algunha na justificación. Teño modificado mocións aunque eu non estuera nesta corporación, pero estaba sentado aí. Sí, é certo. Entón, eso eu creo que estando todos de acordo en canto a figura de Fernadas, que creo que en eso non hai ninguna discrepancia, creo que deberamos de facer unha declaración conxunta.
pero É que eu a creo- quen presenta eu a creo que sobre moción é o temas- BNG. Sí, pero vostede non o pideu, que cando foi a moción do Xabarín, que mo pideu, eu aceiteño. Eu, cando sempre estuvamos de acordo en as mocións que trouxe o BNG, e foron varias a este pleno, e que se ofreceu, vostede, dixo que fora consulta, igual, cando vostede levou algunha moción do Partido Mire, Popular, vamos a ver, eu dixen que estamos de acordo, abreviamos, facemos a consulta. declaración conxunta ou non a facemos? Sí, sí, a mí parece ben, xa Vale, dixo. pois declaración conxunta a favor do nomeamento de Fernadas de Castro, unha vez máis, pedirlo a quen corresponda en todos